Vamos a seguir defendendo, xunto con a plataforma Ulloa Viva, que non se instale en Palas de Rei Altri, non? Nós temos un proxecto de futuro, un proxecto de defensa do territorio que está feito en colaboración con a Escola de Arquitectura da Coruña, non? E liderado por Jorge Rodríguez, que está aquí entre nós e que ademais é un dos firmantes deste manifesto. E con ese proxecto de futuro, que é un proxecto no que vamos recuperar a ría de Pontevedra como era antes, porque non sei se sabedes que cando chegou a fábrica de celulosa a Pontevedra fixo facendo recheos nunha boa parte da ría, e debaixo da fábrica está o mellor dos bancos marisqueiros da ría de Pontevedra e as praias urbanas que tiña Pontevedra. E nos, ese territorio, ese banco marisqueiro, esas praias urbanas, ímolas a recuperar. E queremos recuperar levando adiante este proxecto, que é un proxecto con que nos sentimos plenamente identificados e, ademais, estamos convencidos que se vai a levar adiante. Precisamente porque non queremos que pase eso aquí, estamos hoxe aquí con todos vos, seguiremos loitando coa plataforma Ulloa Viva e seguiremos dicindo, xunto con vos, un lema que está sendo desde hai máis de un ano, o lema que utilizamos sempre na ría de Pontevedra, que é nin ence na ría, nin altri na Ulloa, que creo que é un lema co que debemos de seguir traballando conjuntamente.